Pontevedra xa ten listo o proxecto pro futuro pabillón de tenis de mesa do barrio de Monteporreiro, unha infraestrutura que terá unha superficie de máis de 3.600 metros cadrados e dúas alturas. A pista vai a ter 1.250 metros cuadrados. Aquí, realmente, este é o terreno de xogo. O que pasa é que aquí hai instalacións, aquí hai almacéns, aquí hai vestuarios, aquí hai tamén unhas zonas. Estes son salidas de emerxencia. Estas serían as gradas en superficie. Aquí habría para 320 espectadores sentados. O edificio estará soterrado e accederase a él a través dun ascensor. Apostará pola enerxía renovable cun sistema de aerotermia e paneis fotovoltaicos. Bueno, sería unha instalación pioneira. O tema de que vaya enterrado é porque iso garantiza tamén unha temperatura determinada, sin ningún tipo de con ventilación, obviamente, con aerotermia, non? Levamos. E mantén unha máis fácil de manter unha temperatura para a actividade deportiva, sin ningún tipo de ventilación forzada, porque eso non vale tampouco para a especialidade de tenis de mesa. No exterior, en superficie, crearase unha gran praza pública de máis de 5.000 metros cadrados. Contará con zonas de estar axardinadas, unha pista multideporte e unha pérgola de 600 metros cadrados. Poderase chegar a ela dende as rúas Bélxica e Reino Unido. Probablemente sería a maior praza pública ou espacio público de lecer no barrio de Monteporreiro, e que equivalería, para facer unha comparación, equivalería pois a Ferrería, Xardín de Castro San Pedro e Praza da Estrela, máis ou menos 5.000 metros cuadrados. En canto ao orzamento, o proxecto terá un custo de 6,4 millóns de euros. Deles, 4 millóns destinaránse á construción do pabillón, os restantes á actuación na praza da superficie. Inicialmente financiarase un 60% con fondos europeos e DIL. Así as cousas, o goberno local agarda contar co apoio da Xunta de Galicia. Temos un acordo con o presidente de que poida financiar parte deste proxecto, porque se destinaría, durante a mañán ou a primeira hora da tarde, se destinaría para o Centro de Tecnificación Deportiva de Tenis de Mesa, para todo Galicia, e sería unha das mellores instalacións deportivas de tenis de mesa do Estado. E logo, pola tarde, utilizarían os clubs da cidade. A previsión do goberno local é licitar os traballos en abril para poder pechar a execución no mes de outubro.